A seguridade en base a unhas estritas medidas higiénico-sanitarias que deberán cumprir todos os participantes será un dos aspectos máis destacados desta cuarta edición do Trail San Silvestre Castelo de San Mamede, presentado esta mañá no Concello. Disputarase a última fin de semana de decembro, os días 27 e 28, e incluirá varias modalidades deportivas. Vai a ser unha oportunidade para practicar deporte ao aire libre, que é moi importante tamén neste momento, pero sempre vamos a estar supeditados a calquer nova normativa que vai aparecer. Pero tamén dar tranquilidade, é dicir, transmitir tranquilidade. Van, todas as normas que vos van a indicar a continuación van a ser para respetar as medidas de seguridade en canto ao COVID. O sábado 27 pola mañá terá lugar a tradicional andaina, volverá a ter un fin solidario e todo recadado irá en beneficio da Asociación Galega de Teroplasia Ósea Progresiva. Aproveitaremos esta andaina solidaria en favor de ASPOC para estrenar a nova señalización da ruta das minas de Sanfins. Terá un recorrido máis ou menos de uns 14 km de dificultade media baixa, na que no seu punto intermedio, que será na base das minas de Sanfins. Ese mesmo día pola tarde celebrarase o Peque Trail, con saída ás 4:15 dende o Parque de San Lourenzo. E o domingo disputarase o trail, con dúas modalidades, unha de longo percorrido e outro máis curto. Pasamos de levar 3 edicións realizando na zona das minas de Sanfins a pasar a outra zona moi importante do Concello de Lousame, como é a zona de San Lourenzo e o Castelo de San Mamede. Decidimos ubicar esta prova neste lugar porque ca situación sanitaria que temos actualmente consideramos que é un sitio ideal para poder realizar un evento donde hai moito terreno e hai un espacio pois natural donde podemos manter todas as distancias de seguridade máis telas controladas. O prazo de inscripción nas distintas provas abrirase este mércores a través da web de M-Sports, empresa que se encargará da parte logística da carreira. Poderá realizarse ata o 20 de decembro. Aínda así, dende a organización aluden a que haberá que estar atentos a posibles cambios en caso de que a situación sanitaria evolucione de xeito non favorable. Dende o Concello mostraron tamén o seu agradecemento ao equipo de voluntarios e tamén ás empresas patrocinadoras que fan posible o desenvolvemento da prova.